Bueno, vou presentar a Xerardo. Xerardo Santomé. Fernández Santomé. Bueno, é que eu son de matriarcado, pero bueno. Bueno. Nacido en Vigo, é diplomado en Magisterio, Educación Xeneral Básica, é antropólogo, é músico, é unha das persoas que máis sabe de música en Galicia, digo eu. E despois fareiche unha pregunta. Ten un currículum descomunal. Todos os que estades no mundo da música ou coñecedes a música, coñecédelo porque é de Xistra, que é un dos grupos de referencia que fan un dos traballos máis extraordinarios na divulgación da música tradicional coa rapaces, coa mocidade, cos nenos, coas nenas. E aparte de todos os traballos que ten feito, especialista no tema do mundo dos grandes bombos, das treboadas e todo isto, foi o responsable do traballo de campo de documentación para a recuperación da figura do merdeiro no entroido de Vigo. Aparte de todo eso, Xerardo é unha destas persoas que non só sabe, senón que aparte é xenerosa, comparte sempre os seus coñecementos. Sempre que lle pides algo, telo aí. Eu, abusando da confianza, vou pedir a súa opinión sobre un aspecto musical, e digoche un verso: hai calor en la ciudad, hai calor en la bahía, nos vamos de fiesta de noche e de día. É unha estrofa da canción de Enrique Iglesias do vídeo. Que che parece a nivel? A mí jódeme os 10 céntimos que me corresponden, pero teño que usar isto para gravar. Bueno, de todos modos, eu quería pedir permiso para poñerme de pé, podo ou non? Sí. Bueno, ti das ya aquí o aparato. Ahora que nos diga eso, anuncio que a conferencia de Xerardo é Pinténs, Entroido no Ío. Se vai falar dun entroido da comarca do Morrazo. Entón, se vai dar o cable, ou non? Bueno. Da lírica e do verso do rei de como... Este sabe ben onde darme, tú. Bueno, boas tardes a todos. Home, a miña opinión sobre eso, prefería non opinar, porque parece unha merda e Galicia non é unha merda. Por tanto, pareceme que é un fiel reflexo da política que temos e como facemos as cousas. Creo que non merece a pena perder o tempo, porque como non nos van a devolver o diñeiro, excepto eses, creo que 3 millóns de gichos e gichas que van facer reggaetón na Plaza do Obradoiro cando veñan a conocer Galicia. Non pretendas que vayan a Laza, porque creo que ali non sale no vídeo. Bueno, dalle unha para atrás, porque eu aquí diñe unha para diante. Dalle a flecha, que estes son inventos novos. Dalle a flecha por aí, joder. Aquí non hai luz. Non hai luz. Dalle botón dereito para atrás unha e xa está. Bueno, en principio... Non, dalle ti, cando che diga dalle, sí, porque senón non... Bueno, póñome de pé sobre todo porque hai dous motivos, porque creo que estaba ali atrás e non me miraba aos compañeiros, e segundo porque levo unha semana que non son capaz casi de falar, por tanto, prometemos que é agua, que non ten nada que ver co entroido. Bueno, en principio, isto que di Rafa é certo, embarcaronme neste tema, e embarcaronme basicamente porque fai uns anos editamos o libro sobre os morenos de lavadores, e os morenos de lavadores, que era un cuarteto de gaitas tradicional, pois participou moitos anos no entroido do Ío, concretamente no barrio de Pinténs, e entón, pois, bueno, eu aí atrevime naquel libro a facer certas valoracións sobre o entroido,
E entón, pois, bueno, aquí os compañeros consideraron de que podía facelo eu e non me queda máis remedio que facelo, non? Daí para diante, porque todo o que vamos a ver hoxe está basado nese traballo, foron un traballo casi de... Hai quen decía que non sei porque os meus traballos cando os edito teñen máis de 20 anos de traballo, pero é porque nadie mos edita, non... Pero bueno, básicamente teño grandes compañeros aquí que saben que a tradición oral é algo que nos apasiona e por tanto equiparamos eso que era o mellor tipo de fonte bibliográfica a veces erróneamente, pero bueno, estes son uns exemplos da moita xente que falamos con eles, van a salir algúns. José Suárez é o único membro do grupo dos morenos que vive, que é o bombeiro, son veciños. Esta muller é filla de Andrés o Castellano, que era un personaje emblemático en Pinténs, que era onde dormían os gaiteiros, non? E logo, pois bueno, está Carmen, está Manuel Alonso, Carmen Gago, está Ramón, está Andrés Lorenzo, está este home, José Figueroa, que faleceu non fai moito, unha verdadeira enciclopedia, e aquel home que é o máis novo é Marcelino Cacabelos, que é un personaxe. Por qué? Porque ele é de Vilanova, pero casou en Pinténs. Entón, el defendía a Vilanova hasta que se casou. A morte, e ahora está en Pinténs, e defende Pinténs hasta a morte. É unha cousa que veremos agora, non? Ben, outra variante. Bueno, como vedes, eu traballo teño dedicado a este home, a Francisco Barciela Sallar. No, era de atrás, pero é igual. É máis conocido como Neira. Neira foi un dos grandes gaiteiros que deu a historia de Galicia. Empezou... E está dedicado a él porque él morreu realmente no Entroido en Nerga. E era un home que tiña unha característica, que era que empezara a tocar a gaita naqueles movimentos asociativos fortes. Eran Queixumes dos Pinos, eran cativos, ali estuveron Moreda, ali estuveron, bueno, Isaac Marcuño, unha serie de músicos, e sobre todo aquel gran coro tradicional que era Queixumes dos Pinos, onde e Airiños do Mar de Teis, bueno, unha serie de historias que veñen nese libro. E era un home que cando empezou de moi novo, e tocaba con uns irmáns, este alto, dicían que era así medio negro, medio cubano, porque tiña unhas pestañas moi tal, e foi un home que apoiou bastante o movimento sindicalista, o movimento agrarista. Morreu moi novo, como vedes, e ten dous currículos moi importantes na súa, aparte de que hai un carteo de prensa de un ou outro nos concursos de gaitas que había nos anos 20 de usted é maestro de la barbería porque corta ben el pelo, no de la gaita, cousas destas que se contestan uns aos outros, porque no ano 25 este home quedara segundo nun concurso onde quedara Constante Moreda e o Avelino Cachafeiro quedara terceiro. É dicir, estamos falando de dous gaiteiros que habían ganado un concurso a Avelino Cachafeiro, cousa que lle sentou mal, por certo, e foi a llorar a la Radio Vigo para que ia hacer un concierto de beneficencia. Sentoulle mal, pero o curioso é que 3 anos despois este home volveu a ganar e ganou o primeiro, non? E basicamente o home, cando deixou o grupo cos seus primos, cos Barcielas, deixaron porque el tiña unha neumonía moi potente e os primos deixaron a parte. Entón o que fixo foi, cando chegou o Entroido, el non podía faltar, entón convenceu a un rapaz, outro gran músico de Vigo, que era Eduardo Alonso, Enrique Alonso Miloro, e foi para tocar no Entroido de Nerga e apareceu na playa sangrando e tal, non? E aí morreu o home, e por eso que vai dedicado a él. E agora vamos al lío, ao albedrío. Bueno, en realidad, para falar do Entroido do Ío, eu a veces sabedes que os que me coñecen non me gusta generalizar, porque eu creo que onde está a particularidade está a riqueza, pero de entrada, para entender un pouco que é un entroido moi fácil de entender, pero é un entroido que non é para ir a mirar. Aí o Ío, e creo que hai algúns compañeros que foron tocar, e os que van a tocar, desde logo, acaban 2 semanas convalescientes, pero non se pode ir a mirar, non? E iso é un concepto claro que hai que ter, e outro concepto que realmente é un entroido farrapeiro. É dicir, ali cada un se disfraza do que lle peta, fai o que lle peta, pero como veredes non exactamente todo o que lle peta, non? E por eso non vou a traer vídeos, nin vou a traer fotos, porque o que faríamos sería poñer fotos de tíos vestidos de cociñeiro, fotos vestidos de non sei que.
tíos facendo un espectáculo vestido cunha cama, é dicir, non se trata deso do que vamos a falar. Entón, pois, por outro lado, é dicir, é un entroido. Sabes que eu teño un síndrome do entroido que chamo o síndrome dos pollitos, non? Isto que todos se visten de pollito e van a la comparsa vestidos de pollitos, non? É dicir, parece ser que para divertirse hai que vestirse de pollito e ir con tus pollitos. E realmente o que ti luces é o disfraz de pollito. No ío hai pollitos, pero o que importa do pollito é a performance que leva con el, o espírito que lle aporta a unha festa conxunta, non? E o factor fundamental, o protagonista fundamental do entroido do oio é a música tradicional. Tradicional e non tradicional, pode ser de autor tamén, pero bueno, dentro dos parámetros que se consideran de cuartetos de gaitas, un poquito por aí, non? Incluso non teñen cabida as murgas, non? As murgas son máis peninsulares, por así decirlo. Ali realmente a música o que fai é acompañar, como xa veremos, se cantas, bailas o que che dá a gana, é moito máis, non? Cousa que, como veremos ao final no futuro, é un futuro un pouco preocupante, pero, bueno. De todos modos, redundando un pouco nesto de que os europeos, parece ser que o que ven de Europa é la hostia, pero eu creo que o entroido máis representativo do xeito de interpretar a vida do galego non son nin os merdeiros, nin os piliqueiros, nin que me perdonen, pero o xeito máis representativo de entender as cousas é como somos, que cada un somos unha parroquia, cada un somos cada un somos. Entonces, ten que haber algo que realmente nos caracterice de xeito xeral, e isto creo que é un exemplo fundamental, por eso eu fago a primeira pregunta, falamos dun entroido ou de entroidos? A min, eu só entendo o entroido galego como aquel que fai fútbol galego, é dicir, o Deportivo é fútbol galego, o Celta tamén é fútbol galego, pero porque está en Galicia, non? É dicir, o entroido galego para min é un concepto en mayúsculas moito máis grande, que hablaría a diferentes entroidos. Por iso gustamos máis de decir o entroido do Ulla, o entroido de Laza, o entroido de tal, porque en todos os entroidos está a componente reivindicativa, como ben dixo a compañeira anterior, Carmela. O tema parroquial é algo que se leva moito, non? Entón, a pregunta é, de Nerga ou de Igresario? Bueno, en todo caso de Pinténs, por que vai por aí? Porque non é o mesmo ser de Nerga que ser de Igresario, que ser de Limens, que ser de tal, non? Entón, dai ben o título da charla. Eu, cando dixen eles, mira, non vou falar do entroido do Ío, porque xa bastante me costou andar preguntando por ali, e todo o mundo me quería coller pola solapa para contar a súa historia. Eu vou contar o que eu aprendín da xente de Pinténs, que por todo caso é representativo, é moi senlleiro do que pasa ali, non? Pero antes, para entender isto, eu quería falar un pouco de algúns conceptos sobre a música tradicional no entroido, que é uns conceptos que estamos algo equivocados nese aspecto. Vamos a ver, a música tradicional, de entrada, sempre acompañou as manifestacións colectivas do povo, sempre. Calquer manifestación colectiva había música. Por exemplo, va a haber unhas fotos así rápidas, dalle, por exemplo, no ciclo de Nadal, pois desde os bandos, aos ranchos, con danzas, bueno, a diferencia entre un bando e un rancho, según entendemos, non sei que un rancho fai casi todo o que fan os demais. O bando realmente dedícase a cantar diferentes, bueno, pues panxoliñas, epifanías, aninovos, xaneiras, mentras que os ranchos, aparte de facer eso, pues, bueno, tamén danzan, bailan muiñeiras, bailan e tal. Curiosamente, esta danza, que son os reis de dama, de Salceda, que outro dos exemplos que falou Xosé Anxo, hai moitas manifestacións de entroido que non son máis que representacións da mesma danza de outro ciclo do ano. Ahora mesmo en Salceda se leva moito a rivalidade da feira con Castro Barreiro, e é certo que é unha rivalidade ancestral, pero ahora consiste en ter grandes naves, facer grandes carrozas, que nadie se espíe. De feito, ano pasado colleron a un que contaba outro e acabaron poñendo calzoncillos por todo o pueblo. Pero bueno, cando a feira e Castro Barreiro rivalizan por isto. Este é un home vestido de muller con dous danzantes. Ten unha danza moi característica, ten unha danza, unha contradanza, e acaban sempre con a muiñeira. Esta sería a dama, que o que fai co pano é a ver con quen vai a bailar ao final a muiñeira, non? Rivalizan eles dous,
E esa estructura de 3 se convirte a mellor en 9, 12 ou múltiplos de 3, vestidos con gorros de palla e tal, na mesma estructura nun entroido ou nun carnaval moito anterior. Por tanto, hai cousas de que sí que veñen de outro tipo de danzas, bueno, gremiais ou así decirlle, non? Outra, tamén no entroido, por exemplo, a música suele funcionar para anunciar, para bailar, para acompañar, e se utiliza de gaiteiros, en Tomiño, en Goián, bueno, simboliza, bueno, pues, os elementos, o gaiteiro, o fogueteiro e a máscara. Do resto, como sempre, veredes, moitas das veces os gaiteiros son contratados, que é outra característica, por tanto, moitas veces ni se disfrazan. Como pasa aquí nesta murga, que son os portos de Tebra, tamén se disfraza todo o mundo, pero os tíos van tocar porque son contratados. E logo outro tipo de charangas, que, como sabedes, bueno, a diferencia que nos, no traballo que estamos realizando ahora no Rosal, afortunadamente dimos con dous irmáns que tocan a gaita, pero cada un tirón por un lado, e démonos conta unha gran diferencia entre charanga e murga, que eu creo que é outro concepto que deberíamos, como moitos na música tradicional e na cultura tradicional galega, que había que alguén debería facer un traballo, non? Na charanga basicamente non hai gaita, ainda que o repertorio pode ser o mesmo. Nos chamamos, localmente unha charanga se lle pode chamar así, pero no Baixo Miño non é así, non? Despois, por exemplo, manifestacións religiosas, están os romeiros de Santa Marta. Isto é algo impresionante ir con eles cando van a ofrecer o morto en vida desde o barrio, van cantando. Nas procesións, isto é en Medero, por ali, e na Cuaresma incluso, que é outro elemento moi similar ao que falabas das bucinas, son as carracas, que é o que se utilizan para anunciar o sábado de gloria, cando resucita el ídolo. E esta é unha foto dun triquilitraque, que é unha peza son 21, bueno, 21 ou pode ser máis ou menos, martelos de madeira que se utilizan na zona sur, pero máis concretamente o lugar máis auténtico eu recomendo que vaiades, porque ainda se conserva, é en Afife, en Portugal, está moi pertiño de arriba, a Galicia do Sur, porque ali no mércores central da Cuaresma fan a Serrazón da Vella. A Serrazón da Vella poñen unha moneca vestena de vella, que sería a representación da Cuaresma, en vez de ter as 7 patas que teñen en moitos sitios, ou o bacallao que en outros lados, e vai todo o pobo, ou iba todo o pobo, porque agora xa é como todo turístico, e van cos seus triquilitraques, os pequeniños con un pequeno, tal, e teñen dous tipos de ritmo, non? E van seguindo hasta que ao final lle fan unha historia, a queiman, e é un espectáculo que aínda se está aguantando. Polo da hora, aí. Bueno, nos oficios nas labores eu creo que é unha cousa que eso, hasta os pintores a subían, non? É dicir, eso non vamos a falar nada neso, pero si nos tempos de festa, aí para as alboradas, estes son os peruchos de Castrelo, xa unha última xeneración. Este é unha foto tamén archiconocida, das celebracións, e esta foto, por exemplo, que acompaña o baile, este é concretamente unha foto do último traballo que fixemos sobre as treboadas galegas, que son estes bombos grandes e a gaita de Barquín, porque por fin podemos sacar un traballo sobre a gaita de Barquín con restos e cultura material bastante interesante, cousa que se pensaba que a treboada era simplemente de bombos, pero non é así, non? A treboada tamén acompaña os bailes, porque como vedes a música en realidad vaille dando a música acompaña sempre. Por tanto, eu a veces facéndome a pregunta de que por que no ío pode surdir este tipo de que a música sexa así, como veremos logo, eu creo que é unha cousa, as cousas surden por espontaneidade. A veces nos estamos en antropoloxía, a veces nos matamos a cabeza pensando que as cousas veñen pouco menos que dun ovni e non é certo, non? A mellor sí, pero eu creo que as cousas surden por espontaneidade e sobre todo por a originalidade do pobo galego. É dicir, sempre, as cousas nunca están tan estancas como a nos gustaría cando as estudiamos, non? E a veces nos resistimos incluso a interpretar como bo o actual, cando o actual ven, moitas cousas veñen de antes, non? Eso nos pasou para valorar aquela famosa guerra que tivemos sempre en Vigo, porque Vigo era la cuna del viguismo e de la sección femenina. Nos aprendimos coa sección femenina, eran todo, lo único tradicional eran muñeres, jotas e pasodobles, había que saltar daquella maneira, etcétera, non? Pero claro, de repente pasamos un momento de auxe e de reivindicación, as cousas cambiaron moito, pero eu sinceramente nas xornadas de folclore de Vigo, cando estaba ali na organización,
eu collía os currículos da xente e as pezas que argumentaba, mezclaba sin nombre, e a mí parecía o mismo, fora da sección femenina ou non fora, é dicir, a xente disfrutaba igual con un tablón de Cruz de la Colegiata del Sar, que lo hacen todos os años e moi ben, disfrutan moi ben, se poñen en pé, pero tamén se poñen en pé con un tablón 360 grados de Fiadeiro ou de, que sei, de Utrella ou de cualquier outro grupo, non? É dicir, a xente, pois digo que a xente e o povo supo evolucionar estas cousas e a mellor nós non tanto, pero como estamos para gardalas e para defendelas, pois, se somos un grano no cu da xente, pois tamén, por que non? Cada vez que se senten. Entón, eu sí que me atrevería a facer unha clasificación dos entroidos dependendo do papel que ten a música. Porque a música nos entroidos suele acompañar ou anunciar a un personaxe ou unha institución carnavalesca. É dicir, todos estes personaxes, moitos deles necesitan de ruido, de música, moitos deles. Cal é o problema? O problema está en considerar se son instrumentos musicais as chocas ou as bucinas ou... Bueno, o bombo é un instrumento musical, pero en tal caso había que ver se o que fan algúns bombos se considera música, non? É dicir, hai unha serie de instrumentos que o que fan realmente é explotar o seu aspecto comunicativo. É dicir, vai diante o boteiro, o folión vai detrás e o folión realmente o que vai é anunciando. O boteiro e o folión son cousas que non se poden separar. Entón, cal é o papel do folión aí? É musical? Pois probablemente sí, porque leva un ritmo, leva unha cadencia, pero bueno, dentro deste tipo de acompañamento sí que hai que diferenciar que normalmente suelen ser personaxes que probablemente surdiran como individuales, no caso do merdeiro surdiran individualmente e eran moi libertarios, por así decirlo, e se acompañan deso, non? Pero hai outros personaxes de institución que o fan en colectivo. Madamas e galáns, por exemplo, se acompañan de música, e é certo que é música, pero é unha música expresamente para esa danza. Que logo nos pasas rúas poden tocar outra cousa, que logo van bailar unha jota, pois que bailen, pero ten un serdo. No caso dos madamitos de Cerqueda, pois son as muñeiras vellas, que logo se acompañan de lo que quieran, pois é así. É dicir, estarían aquí dentro, sí, pero habría outro tipo, que é no que nos vamos a centrar, que é cando realmente a música acompaña e ameniza o colectivo. É dicir, aí o protagonista realmente é o povo. É dicir, eu o que fago é tocar para que o povo se diverta. Non entro en componentes de si vamos de pollitos ou non, non? E en este caso onde nós vamos a entrar, porque aquí vio que podría ser a terceira vía, e a terceira vía é a que eu conozco ou quixera chamarlle entroido noio, que logo tamén discutiremos. A música aí asume un papel tan importante ou máis ou igual que os personaxes ou institucións carnavalescas. E máis, sin música non hai entroido. Por tanto, o protagonismo, todo isto, a clasificación, que é unha clasificación miña, é moi discutible, pero sí que depende un pouco de quen é o papel principal, o personaxe principal dese entroido, non? Se o acompaña ou o asume. Neste caso vou metendo fotos de grupos que pasaron por ali, estes son os pichoucos do Casal, moitas destas fotos son cedidas por os lerenses, no seu entón, colaboradores no traballo aquel. Ben, vamos a falar un pouco ahora dos espacios e os microespacios que se dan. Estas anotacións que vou poñer aquí son cousas para acordarme, non? É dicir, realmente o Ío é unha península dentro de outra península, que é o Morrazo, unhas características e unha forma de ser moi especial, é cultura mariñeira a tope e iso significa certas características, non? E encima de ser unha península son 7 parroquias, Donón, Nerga, Limén, Sigresario, Vilariño, Pintense e Vilanova. Pois todo isto hai que sumalo porque logo para entendelo é complicado. Realmente logo teñen 2 cordóns umbilicais que son 2 carreteras que conflúen en Vilariño, que é o punto de entrada da península, non? Pero incluso dentro de isto hai lugares emblemáticos no carnaval que cando pasas por eles
xa o pobo quere algo, ou o pobo espera algo, ou o presidente da comparsa ten que facer algo, hai un protocolo que logo veremos que sin el non funcionaría nada. Dalle. Ben, os tempos. Os días de entroido son 3 os fortes, domingo, luns e martes. O mércores de cinza, o mércores de ceniza, como din eles, no seu tempo se intentou, incluso antes da guerra, era un día que algúns barrios, algunhas parroquias sí que o facían, pero, claro, lóxicamente, bueno, habría que ler algunhas transcripcións, pero que era despois, nos anos 40, a Guardia Civil, a cabalo, cos sables e tal, aquilo non paraba, e estes xa mezclaban allos con cebolas, nin había nin ceniza, nin nada, aquilo había unha batalla campal. Por tanto, deberon de entender que no seu momento este tipo de circunstancias o que podían facer era emporcallar ou non darlle a importancia que tiña o resto do ciclo de carnavalesco para eles. O domingo é un día de cada barrio, o luns e o martes son conxuntos, pero ainda todo isto non quere dicir que os tempos de preparativos foran eses días, é dicir, realmente hai cousas que se apalabran casi para toda a vida. É dicir, hai uns lugares donde hai que ter o arco feito, donde hai que ter o palco preparado, donde hai que ter unha serie de circunstancias, donde dun ano para outro ou casi para toda a vida xa hai que ter os mesmos gaiteiros. Son cousas que iremos vendo. E unha característica, os músicos, como dixen, eran contratados. E non valía, por eso era o tempo, é dicir, ti quedache ben este ano en Pinténs, pero xa sabes co ano que ven tes que volver, porque xa se encargan de que volvas, que quedas apalabrado para o siguiente. Contratar os músicos non quere dicir que en Pinténs non haya gaiteiros, porque se os hai e participan, pero en tal caso, como eles din, mira, eu aquí veño a disfrutar, me xa collerei a gaita cando me pete, entón, pues, bueno, se acoplan, pero son sempre contratados. E sí que se me vai outra cousa, pero xa me acordarei, porque isto que traballar en memoria. Dalle. Vamos a ver. As manifestacións, en principio, o programa realmente é exixente para os gaiteiros. Tanto é así que, como dicía o José Figueroa, un deles, no caso destes homes, que eran os ensebres da Bagunda, estes eran rapaces novos, concretamente este gaiteiro era o que logo foi caixeiro, tamborileiro dos Morenos, e nese ano foran a substituir os Morenos porque lle morrera a nai a dous irmáns. E dis, aquí o que ven, porque estes eran novos, non sabían de que iba o tema, e o segundo día xa estaban no barco, foron a ganchalos polo peito porque non podían marchar, estes xa estaban cansos de tocar e había que volver, e entón o programa é tan exixente para os gaiteiros que realmente non se descansa, é que non se descansa. Entón, pois, aí o que aguanta, non? Como dixen antes, cada un se disfraza do que lle peta, é un tipo de manifestación, porque ao final un solo entroido convírtese en miles de espectáculos, non? Logo hai actividades no barrio, actividades conxuntas, e logo hai outra característica que son cos vivas, que, como ben dixo Carmela, os vivas realmente representa o valor da parroquia. Hai uns momentos determinados en que os vivas hai que lanzalos, hai vivas os gaiteiros, vivas o barrio, vivas o presidente, vivas a comparsa e algúns outros vivas de todo. Pero eses podemos decir que 3 ou 4 son generales en todos os barrios, non? Tanto é así que todas as comparsas, é dicir, cada barrio, só hai unha comparsa por barrio. E todas as comparsas, desde o principio que se conoce, todas se chaman igual. Viva a xuventude de... Pode ser de Pinténs, de Liméns, de Vilanova. Eso forma parte dun protocolo que vamos ver agora, porque o protocolo significa o respeto á tradición nunha festa que é moi dispar. E eles falanche de protocolos, con estas palabras. Entón, unha península, cultura mariñeira, 7 parroquias, 20 lugares, miles de personas.
Programas densos, liberdade para facer non sei que. A única maneira de facer algo que se respete é respetando a tradición. E a tradición, como logo veremos tamén na evolución, consiste en hai unhas cousas que son inamovibles e hai que aceptalas. E desde ali non fan falta, afortunadamente, unidades didácticas, porque os desde que son así pequenos saben este protocolo. E cuidadiño con saltalo, porque pode significar que logo repercuta nas relacións sociais do resto do ano. E iso é así. Te reconta que o entroido do IO é un entroido que marca moito na vida da xente. Eu flipei. De feito, eu recordo, fomos ali, como se chamaba aquel bar? Chan do Outeiro era, un bar que está lá casi en Vilanova. Fomos ali, vamos contar esta anécdota porque é curiosa como a viven. Entón, estábamos buscando, levábamos ao moreno que vive, para facer os recorridos, evocar un pouco, era segunda ou terceira visita. Entón, nos habían dado información de que había un bar e que ali había fotos. Fomos ao bar, ali había dúas partidas de unha timba terrible ali, novos, vellos, pim pam, pim pam. Tomamos o café, preguntámoslle ao fulano do bar, mire, usted todo o entroido, tal, non ten fotos? As partidas desapareceron. Desapareceron. Alá nos veñen os tipos, nos rodean. Pois o de Liméns, o de Liméns, o de tal e cual, e dille un fulano, porque son de Pinténs. Usted tiña, dicía yo ao moreno, dicía, usted tiña que ver os morenos como tocaban. E dicía yo vello, debían ser vos, non? Usted non o conocía, usted non sabe quen eran os morenos, tal e cual. Dicía, o melicalao. O sea, que fíjate hasta que punto os tipos, é dicir, son capaces de deixar unha partida por falar do entroido do beno que pasan e encima de defender o seu. E aí nos bares, nas tertulias familiares, sacas este tema e é un tema moi activo. E pode haber rivalidades, pode haber que, pero cando chega estes días, o protocolo e a tradición é o que manda. Son conscientes de que sin eso non existiría. Acabarían, como acabamos todos, mal, non? Ben, existen dous tipos de protocolos, o que eu denomino protocolo particular e un protocolo conxunto. O protocolo particular sería o da propia parroquia. O protocolo da parroquia, eu traio aquí unha transcripción de Marcelino Cacabelos, vou intentar facelo co seu acento para que así o entendades un pouco. Dice, bueno, el apunta que o primer día de Chollo é o domingo. Chegaban no barco os gaiteiros e iban para lá, non? Dice, o primeiro que faz é o de sempre, empezas polo noso, fais o recorrido desde onde empeza o pueblo ata onde acaba o pueblo, ou como queiras, e despois faz a visita de turno a aquel bar, a tocar unhas par de pesas, tomas algo, vas a outro, como se 3 ou 4, hai que ir a todos, claro, xa o primeiro día, e despois a noite, por aí ás 8 da tarde, 7 e pico da tarde, vaise para o baile, para a bodeja. Sempre había un sitio que no de Andrés o Castellano era onde se facía. Para a bodeja onde se vai a facer o baile. Normalmente tócase para os rapaces porque esas horas a xente aínda tal. E logo, aí das 10 normalmente cénase, que tamén varias as veces, é dicir, cénase moitas veces. Se miras que hai pouco de ambiente, podes prolongar un pouco máis a cena, a media hora máis tarde, e dúas, dice, e logo, despois, o de sempre, é o domingo. Acabas normalmente a 1:30 ou 2 como moito, porque mañán che queda aínda mañán e máis pasado e entón non vas a queimar todo hoxe. Pois o domingo podes acabar a 1:30 ou 2. É dicir, todo isto é todos os días, aparte do que logo van facer conxuntamente. É dicir, o baile é todos os días, as cenas é todos os días. Non? Entón, existe ese protocolo particular que sí que lle conserva unha identidade propia a cada parroquia. No conxunto, o conxunto significa 2 días de traballo, luns e martes. Luns vais a facer un recorrido, que sería este vermello, e o martes faise o azul. Porque claro, recorrer todo isto nun día, pero ainda así, se hai que facelo se fai, como dir, porque isto botas a peito. Bueno, pois, este mismo home dice, que mellor que o explique eu creo que se vai a entender, non? Dice,
O luns levanta hasta as 8:30, desayunas, xa quedan todos, xa se quedan. Hai uns horarios de quedada dos presidentes e tal. Os gaiteiros van, botas o fuego de turno. O presidente ou quen sexa, meu sogro botábaos aquí antes, meu sogro morreu e botábaos Tomás. Bueno, isto xa son cousas de... O fuego pola mañán. Ás 8:30 levantaste e botas o fuego para despertar a xente. Entonces, a partir de aí, o de sempre. Vas ao bar a desayunar. E nós, sempre cos gaiteiros, claro. E neste caso, os que estamos aquí temos que ir a buscar aos de Vilanova hasta ali adiante onde empeza Pinténs. É dicir, se aquí estaba a fronteira, máis ou menos, os de Pinténs van a recibir a estes, vale? Xa os de Vilanova xa desayunaron e xa botaron os fuegos. O sea, e veñen, non? Dalle unha. Para que entendades un pouco como isto. Estes van hacia a fronteira. Este sería o protocolo de subida e o de baixada, por así dicirlo, vale? É dicir, entón este home vai. Vas ir a buscar os de Vilanova, hasta adiante, onde empeza Pinténs. Bueno, fais o protocolo, ou seja, por cortesía. Abres a comparsa de Vilanova. É dicir, isto é, vamos a ver se explicamos aquí un pouco. Os de Vilanova veñen da cá, non? Os de Pinténs van para lá. Ao chegar ali, os de Pinténs abren. Pasa de Vilanova. A de Vilanova abre e pasan os de Pinténs. Vale? Co cal se forma unha comitiva Pinténs. Por que? Nós, por exemplo, Pinténs chega ali, ao límite. Nos botamos a un lado e outro, entraba a Vilanova, pasaba por nós. Chamábase dar a entrada protocolaria. Logo por aquí, pola de tía Isabel, bueno, por ali, non? Claro, porque o normal é que ti na túa aldea pases diante de todos. Por eso aí ven que se abra Vilanova, porque Vilanova xa ven el solo, non? Ben, pasas. O ío, me ten que abrir tal, para ir por diante, o ío venos a recibir a nós, o sea, que aquí estaría esperando as do Gresario. Pasarían eles, abriríanse, pasarían logo os outros, por tanto, se monta un rollo, non? Ben. O ío abre, pasamos Pinténs e Vilanova, Vilanova xa queda, pasa polo ío tamén, bueno, todo un roquero, este me ven a dicir que Vilanova sempre vai a ir detrás deles, é o que quere dicir el, non? Por ese orden. Bien. O siguiente é Gresario, o siguiente, bueno, ahora diría, como chegan todos a... Claro, porque ainda queda recibir os que veñen do outro canal azul. Os acordades do mapa, non? Bueno, pois, claro, cando chegan ali ao Igresario, pois, claro, veñen por un lado Vilanova, que non sei se os aburro con isto, pero este é o esencial do entroido, é dicir, Vilanova, Pinténs, Igresario, e se unen con Donón, Limeiro, non? Ben, pois ábrenos, pasan e tal, e chegan todos a Vilariño. E entón, de Vilariño para arriba, empeza o que sería o percorrido polo lado dereito. É dicir, os de Nerga Donón ese día non van a Donón, non vai a comitiva, vai o día seguinte, vale? E suben para arriba. Bueno, é tan curioso o orden, eu falo do que me falan eles de anos, estas cousas, lóxicamente, isto non mudou nada, pero hai detalles que sí. Porque que logo, cando ti entras de volta, chegas, os vivas, tal, e hai un palco, e hai que tocar, e ali hai que tocar no palco, e ali é onde se miden os gaiteiros e o nivel dos gaiteiros, e os meus gaiteiros son os millóns do mundo, porque nunca a ningún lado un gaiteiro foráneo foi embaixador e representante dun pobo concreto, porque son os millores. Como veremos, estamos falando dos que conocedes a música tradicional galega de gaiteiros, vamos a falar de grupos insignes que pasaron por aí, moitos aguantaron moitos anos, outros poucos, pero pasaron. Entón, este orden tamén é o que hai que facer nos palcos, e hai que botar aquelas pezas, e determinado pobo se miden, antiguamente se medían polas alboradas, e había que botar a alborada Rosalía Castro, a alborada de Veiga e tal, e ali, pois, dixía aquel, a mí gustábanme máis, os campaneiros tocaban ben, e tal, si, pero tocaban máis gordo, era polo tono, claro, os morenos tocaban un do brillante, no, pero oíanse máis lexos, sí, pero aquilo, entón, se empezan a discutir deste rollo, no? Pero bueno, quere decir que a relevancia do entroido carnaval tamén a ten a relevancia do contratado, que sempre se contrata o máis millor. Hoxe en día os cartos non dan moito para eso, supoño, e xa hai, pois, incluso gaiteiros locais, non? Pero, entón, este orden sempre se fai o mismo. No seguinte, se en Pinténs toca primeiro Pinténs, cando cheguen a Vilanova toca Vilanova, Igresario, o sea, vai dando a volta todo, non?
E todo isto pasa no mismo no Martes de Entroido. No Martes de Entroido, na banda máis occidental. Eu non sei nin por onde vou, dai a seguinte. Bueno, en canto á historia, a mí gustame sempre falar do que eu falo, que eu nunca digo que as cousas veñen, non veñen da nada, pero veñen de outros. E como eu sei que hai cousas que non podemos pasar máis alá de 200 anos e non están documentadas por outro lado, na transmisión oral eu o que cheguei a ter son algúns datos coñecidos, pero entretanto eu creo que a súa orixen, unha das posibles orixes veñen no que falamos ao principio, dese papel da música cando te acompañan nas manifestacións colectivas. Non quere decir que isto empezara un jaiteiro como foi o Canalla, por así decirlo, que este home, Feliciano González, que toca era gaiteiro da danza San Roque de Io, porque no ano 28 xa iba a tocar el con un clarinete, porque no ano 28 ainda non habían revolucionado o soutelo o mundo das gaitas, entón iban con un clarinete, pero non quere decir, vamos a poñer un exemplo, que é un exemplo, que non quere decir que este home fora un gaiteiro con 3 disfrazados e empezaran, pois perfectamente, logo se foron sumando. O que si sabemos, é o dato máis antigo que vin desto, que me dixeron eles, e vos podo garantizar que son auténticas máquinas cronolóxicas estes homes, porque asocian a outra importancia que ten o Entroido, é que son capaces de equiparar na súa vida as cousas que pasan no Entroido con uns puntos moi relevantes, é dicir, son capaces de comparalo como o ano que chegou a luz, o ano que se empichou a carretera, pois o ano que morreu a nai dos morenos cando estaba no carnaval, o ano en que apareceu o jaiteiro na playa, o ano en que, bueno, morreu fulano de tal e no barrio non hubo Entroido. Entón ti cando lle estás preguntando que ano sería, empezan a discutir, dixen, non, home, no 32 viu a luz, ainda non viñeran eles. O sea, forma parte da súa vida, en calquer conversación, sobre todo nas referencias cronolóxicas, non? Bueno, pois nos datos coñecidos, eso, o primeiro dúo de gaitas probablemente que pudo haber participado deben ser os Airiños de Cabral, no ano 30, que decían ali, tiñan unha copla, que decían os Airiñas de Cabral, bueno, cantaban unha historia, non me acordo, está aí apuntada no que che din, os que tocaban en jordo, os que tocaban en si bemol, tocaban máis jordo. En canto á cronoloxía, é dicir, todo o Entroido nunca, bueno, si se deixou de facer. Incluso o ano da Guerra Civil se fixo Entroido. Depois pasaron 7 anos, hasta o 46, 9 anos, hasta o 46, que non se volveu a facer, porque como estaba prohibido non se facía. Pero depois saltáronse a prohibición por onde viña e tal. Que se sabe de eso? Desde aquel entón hasta ahora, sabedes, está no momento, que se sabe de entón desa historia? O que sí se sabe é o que di un deles, dice, segundo o meu sogro, un vello xa que morrera, o primeiro sitio foi Vilariño. Despois meu sogro non sabía se fora Pintense ou Nerja, e despois Vilanova. Ou sexa, Vilariño, despois os dous ao mesmo tempo, e despois Vilanova. Os primeiros barrios que se fixo o carnaval, independente foi Vilariño. Nerja, Pintense ao mesmo tempo, e logo Vilanova. Vilanova foi un ano despois, 2 anos despois. E despois, porque Liméns di el, porque Liméns foi onte. De Liméns ainda me acordo eu. Claro, acordábase el que tiña 80 e pico. Pero, polo menos, o único que se sabe, e eu eso hasta ahora non tuve, non me botaron do ío cada vez que fun, quer decir que non debe estar moi desencamiñado. Si sabemos como empezou todo isto, porque a banda do lado azul, este de por aquí nos chamamos a banda do lado azul, a de Nerga, Limense do Non, esa sí que se uniu pouco máis tarde, casi en conxunto, porque miraron que o outro lado o facían, non? E funcionaba moi ben, porque eles mesmos iban a disfrutar. Dalle outra. En canto á historia, bueno, ahora hai unha serie de fotos que, aquí están os campaneiros de Vilagarcía, que foron por Donón, os parrús de Cabral por Nerga,
Bueno, hai unha cousa aquí que veredes, que efectivamente todos teñen estandarte, que é aquel primer estandarte que aparecía na foto, que ainda o conservan, do ano 48, e todos ponen viva la juventud de Pinténs. Bueno, os de Pinténs, os outros poñen la juventud, non? Aquí están os morenos, aquí están Ariños do Mardí, que eu creo que había que facer un paréntesis con este grupo, porque este grupo era local, e realmente era un grupo de un nivel excelente, era un grupo que tiña por referencia a todos estes, que iban por ali, eran máis novos, e aquí pois había xente como José Chamiseira, un home, bueno, particularmente entrañable, e un beiteirazo que non vive, e eran máis ou menos así como dixéramos un pouco o equipo da casa, non? Era un pouco, e que aparte que facía todo e aguantaba todo como tiñan que aguantar. Sigue. Bueno, no estado actual, aquí hai dúas cousas. E vou expresar un sentimento que ten a xente. Primeiro, é un entroido que está sempre en constante evolución. E exemplos, respetando a tradición, hai cousas que sí que se evolucionan. Por exemplo, hai cousas que hai pezas do cancioneiro tradicional, bueno, o que consideramos tradicional, que probablemente son de autor, que de repente aquí no IO cambian de título. Aquí o Jalo Douro, eso non. Ali o Jalo Douro é o río baixa non tiño lavadora, non? É dicir, xa a xente, aquela peza, ya preguntas aí, vamos tocar o Jalo Douro, imagínate ahora un grupo que vai ali de festa, e que Jalo Douro, mes, é o río baixa non tiño lavadora. Ou, por exemplo, cando se toca a camposa para ir en liméns cando se vai do palco ao baile. E é impresionante unha cousa que está surdindo últimamente, porque sí que impresiona, é ver, sabedes que a camposa ten unha parte que en tono menor que baixa moito, pois ves todos os nenos de liméns esperando os gaiteiros, todos agachados. Pero todos. E xa fai anos que se fai así. E logo, cando sube de intensidade aquele, pois todos se levantan a bailar. É dicir, é algo que se vai consolidando. Por exemplo, cando entras, creo que no Arco de Vilanova hai que tocar, sí, cando entras no Arco de Vilanova hai que tocar a marcha ante o Reino de Galicia. Pois xa che ven o presidente de Vilanova e che di, xa sabes, non? É dicir, hai cousas que xa se convertiron en casi que en tradición, non? O tema desto, desde fai uns cantos anos realmente o entroido está vivindo un momento que non esperaba nin os veciños, pero todo isto ten o seu gran problema, ahora está demasiado masificado e os propios veciños, sobre todo os de mediana edade para arriba, non? Empezan a decir, e é certo, hai xente que vai ali xa coas bebidas compradas a facer botellón, e iso, eles o que creen é que iso vai a repercutir moito no futuro, porque eles o que buscan, como eles digo, é o disfrute sano dos que verdadeiramente sinten o noso carnaval. Pero é unha, como eu lle digo a eles, forma parte tamén da evolución que nos facemos, non? Probablemente, se tampouco hubiera xente de fora ali, pois a mellor tampouco estaban contentos, pero bueno, o que sí é certo é que están moi preocupados, e incluso se ven xa, me contan que hai xente xa maior, que por este motivo deixa de disfrazarse. Van, acuden, ven, pero non, xa non participan igual, non? De todos modos, como eu lle digo a eles, xa como xa vivo o entroido, vivan os nosos gaiteiros, vivan as gaiteiras e a xuventude do IO en general, non? E ora, como xa acabei, vamos poñer ahora aquí un extracto do nodo do ano 51, esta creo que está no escritorio, donde creo que ao final descubrimos que había grabado era o pai de Beiras, que era oftalmólogo ali na Porta do Sol en Vigo, e sendo Beiras pequeno iba con ele e filmaban cousas para o nodo, que son mudas, non? E bueno, nós con eso dun oftalmólogo ali recorrimos canto así lo había e tal, pero non, ao final pois parece que era moito máis sencillo, non? Tan sencillo como haber chamado o nodo a ver de quen eran as imaxes, pero bueno, como no nodo a veces pasan dun. Bueno, vamos a buscar un minuto concreto. Esta imaxen empeza vestindo a unha moza, a unha madama de Vilanova, pero
eso vámoslo saltar porque, bueno, hai moito rollo, bueno, porque o efecto paisaxístico e como que era, se un é capaz de localizar estes enfoques, verá que moitos deles xa non son nin capaz. Curiosamente, nunha visita con Xosé Anxo, dimos con esa moza, xa moi maior, e nos explicou de como había sido e todo isto, non? Que a moza esta que están aí, que van a vestir, pois esa esta mullera que se chamaba Carmen... non me acordo. Bueno, vamos saltar ao 435. Para que veades como era o protocolo, é un protocolo que se aguanta, somos aí máis ou menos, o 430, por aí, vai, dalle, mira. Isto é ingresario e xa están baixando, é dicir, están indo hacia Vilariño para empezar o luns. Aí ven, a primeira ten que ser ingresario, é dicir, é que ali o IO chaman ingresario, é dicir, que sería o IO, non? Pois eles veñen con súas historias e cos seus gaiteiros detrás, toda a xente... Repito que non hai máis comparsas que unha por cada parroquia, co cal dá un punto de asimilación por parte do paisano do que é a representación, non? Pois, bueno, aí van baixando, ahora vades ver algúns primeiros planos, logo vería Pinténs, despois vería Vilanova. Home, podíamos abrir unha musiquinha de gaitas, pero estou che molestando, non? Estou molestando aí. Espera que te axudo por aquí. Levantámola. Bueno, pa, cuidado o cable. Sí, las estrellas es lo que tenemos. Home, si queredes, mentras miramos, podemos ir falando de algún detalle, si queredes, pero, bueno, queredes algo... Repito que eu non son experto, a min embarcaron estes, É o único que, bueno, acepto que fixen no traballo deste dos morenos, pois, bueno, hai un capítulo moi interesante que é onde, máis ou menos, é do que falei hoxe, e sobre todo hai un traballo moi interesante por facer, que é o que empecé a raíz desto, que é entrevistarme cos gaiteiros que ahora van a tocar, a ver como viven este tema, porque estes o vivían como auténticos profesionais. Ti ibas ali, ti ibas ao IO, si, a verdad que ligabas, borrachábaste e tal, pero iban porque eran contratados, Ahora hai moita xente que, enta que vai contratada, supoño que polo que vin realmente pasa ben, ahora tamén hai xente que repite, pero repite e está esperando todo o ano, vamos. Porque xa non vai con un grupo, normalmente a veces xa incluso hai grupos de gaiteiros que non son grupos por así consolidados con un nome, sino que é unha cousa que probablemente acabe sucedendo, é dicir, ao final non é os morenos tocaron en Pinténs, sino os gaiteiros da comparsa de Pinténs do ano tal, e eran a mellor veciños, mezclar con amigos, como xa se deu o caso, non? Bueno, isto vai... A pena non ter aquí o audio desa voz daquella del régimen que decía en la península del Morrazo, en Ohio, e tal. Estes, por exemplo, son os de Oio. Bueno, vai sendo así, hai uns personaxes moi simpáticos, hai cousas verdadeiramente ingeniosas, pero bueno, que non sei eu que máis decirvos desto, porque a verdad que non é un tema que me... e cando tú... Non, eu, se acabamos o tempo e entrei ben, eu, por min, acabei, se sinto que nada máis, eu... Vale. Bueno, pois con estas imaxes damos por rematar a charla de Xerano. Como a simulación de retraso. Sí.